O buque Ondius abandona o porto tinerfeño de Granadilla. Faino despois de desembarcar directamente en terra os últimos pasaxeiros. O Ministerio de Sanidade dou orde de amarrar o buque no Peirao polo mal tempo. Os pasaxeiros voan agora cara aos Países Baixos. Esta tarde ingresou en coidados intensivos a muller francesa que deu positivo por antivirus. Galicia quere reforzar a resposta ante futuras crises sanitarias ca nova Lei de Saúde Pública. A norma busca mellorar a vixilancia e actuar de forma rápida fronte a posibles pandemias. Tamén ten como obxectivo promocionar os hábitos saudables e impulsar medidas que axuden a reducir a incidencia das enfermidades crónicas. 20 ranchiños a 7 horas de parto, unha maternidade excepcional que se viviu no rural de Lugo. Excepto un, todos sobreviviron ao parto, un acontecemento nada habitual no que ten moito que ver a xenética. De feito, esta mesma cocha xa tivera 15 leitóns no seu primeiro parto. Comezamos, boas noites. O Ondius viaxa cara aos Países Baixos. Hai arredor dunha hora zarpaba do porto de Granadilla despois de que desembarcasen os últimos pasaxeiros. O mal tempo obrigou a alterar o plan previsto e a levar o barco ata o Peirao. Era a imaxe que o goberno canario non quería ver. O mal tempo obrigou a atracar o Ondius no porto de Granadilla de Abona. Fíxose por recomendación da Capitanía Marítima e para garantir a seguridade das últimas evacuacións. 28 persoas, a maioría tripulantes, pero tamén 4 pasaxeiros australianos, un neozelandés e un británico. Problemas na aeronave procedente de Oceanía obrigaron a cambiar os plans iniciais. Finalmente, os Países Baixos fletaron 2 avións para repatrialos a todos. Nada máis baixar a terra os últimos pasaxeiros, o Ondius poñía proa cara a Rotterdam, onde previsiblemente chegarán a fin de semana cos 26 tripulantes que quedan a bordo. Punto final a un operativo que comezou o sábado ás 6 da mañá e que permitiu evacuar 125 persoas a 23 países. El Gobierno de España ha cumplido su objetivo con eficacia, con compromiso, con transparencia e con humanidad. Pasado o peor, o capitán do Ondius deu por primeira vez a cara. Fixo para pedir que se respete a privacidade de pasaxeiros e tripulantes aos que agradeceu pola paciencia e disciplina amosadas, dixo, nunhas semanas extremadamente difíciles. O último paso do operativo será a desinfección do porto de Granadilla e de todas as zonas percorridas polos evacuados. Pedro Sánchez e o director xeral da OMS comparecerán este martes para facer balance da operación. Os 14 españois que ían no Ondius e que onte ingresaron no Hospital Gómez Ulla de Madrid seguen sen presentar síntomas de antivirus. Para esta hora se esperaba coñecer os resultados da súa primeira PCR. Sabela Romar. Que tal? Moi boas, aínda non están eses resultados. Pablo, pero che parece podemos facer repaso do que se sabe destas primeiras case 30 horas que levan illados aquí neste Hospital Gómez Ulla de Madrid, eses 14 homes e mulleres, os 14 pasaxeiros que ian nese cruceiro, entre os que hai, xa sabemos, un galego. Acaba de dicir a ministra de Sanidade que todos eles están ben e que ademais están tranquilos. E engadía a ministra tamén que hai unhas horas que falaron con eles por videochamada e que lles trasladaron a súa situación e o que pasar nos vindeiros días. Tamén comentaba a ministra que lle resolveron as dúbidas que eles tiñan. Pero hai unha dúbida que está sobre a mesa e que aínda non se pode respostar e que ademais é importante, que son os resultados desas probas PCR en sangue que lles facían a todos eles os 14 onte pola tarde cando ingresaban aquí. É importante ese resultado porque non teñen síntomas, pero iso non garante que algún deles poida ser portador do antivirus. Se seguen asintomáticos, en síntomas e esas PCRs dan negativo, en principio o aillamento, ese confinamento sería aquí ata o día 17 de xuño. Pero sí que insisten moito as autoridades sanitarias en que cada día vai haber unha reevaluación da situación epidemiolóxica e que en función desa irán movendo posiblemente a situación. De calquera xeito, esta primeira semana, os primeiros 7 días van a ser os máis estrictos de confinamento. Mentres, a Organización Mundial da Saúde eleva a 7 os casos confirmados por contaxio por antivirus. No último balance inclúese unha muller francesa que comezou a sentirse mal durante o voo de repatriación desde Tenerife. Esta tarde ingresou en coidados intensivos ao agravarse a súa situación. No reconto oficial, a Organización Mundial da Saúde non contabiliza o positivo débil que deu un dos evacuados estadounidenses. Ante os novos riscos para a saúde como os que estamos vendo, Alfonso Rueda anuncia a primeira lei galega de saúde pública que busca mellorar a resposta ante emerxencias sanitarias e reforzar a prevención. Gloria Varela.
Sí, a lei que pon en marcha o Goberno galego busca adaptarse aos novos desafíos sanitarios e pon o foco no reforzo do control das epidemias como foi a da Covid ou agora o gromo do antivirus. O texto do Goberno galego tamén busca promocionar entre a poboación hábitos de vida saudables e medidas que axuden a reducir a incidencia das enfermidades crónicas. Covid, antivirus e riscos para a nosa saúde que aínda non coñecemos, fa necesario reforzar a coordinación para dar unha resposta rápida ante posibles emerxencias sanitarias. De aí a nova Lei de Saúde Pública que prepara Galicia. Esta lei vai implicar poñer a saúde no centro das políticas. Moitas veces se toman decisións que non son especificamente do ámbito sanitario, pero a perspectiva sanitaria debe ser tida en conta, reforzar os sistemas de vigilancia epidemiolóxica. Pero o texto vai máis alá das epidemias, incluindo medidas para mellorar a calidade de vida. Promoción dos hábitos de boa saúde, alimentación, exercicio, benestar emocional, creación de contornas saludables nas actuacións públicas de obras públicas e reducir as enfermidades crónicas. Obxectivo, ter unha poboación máis sá. O novo marco normativo fomentará a prevención de enfermidades antes de que aparezcan. Pretendemos que a nova normativa responda aos retos específicos que presenta Galicia: dispersión xeográfica e envellecemento da poboación. Tras escoitar expertos e cidadanía, prevén aprobala a comezos do próximo ano. E outra medida para protexer a nosa saúde, neste caso ante as vagas de calor cada vez máis frecuentes. A partir do 1 de xuño vais a activar un sistema de alerta de episodios de calor. Meteo Galicia usará un modelo de predición de alta resolución que permitirá prognosticar as temperaturas con 3 días de antelación. Isto axudará a axilizar a resposta das autoridades sanitarias e de emerxencias ante posibles riscos para a poboación. Falamos agora de tecnoloxía cuántica, que é a que usan os supercomputadores. Permite procesar información moitísimo máis rápido que un ordenador común. En Galicia temos a liña cuántica máis longa de España, que está entre Santiago e Vigo, e que vai estender ata Portugal para reforzar a ciberseguridade na Unión Europea. E isto implica maior seguridade nas redes eléctricas, no tráfico aéreo, nas transaccións bancarias, na transmisión de datos relacionados coa saúde das persoas, comunicacións gubernamentais, comunicacións no eido militar, en xeral todo aquelo, non só, pero especialmente todo ten que ver coa ciberseguridade e a transmisión de datos do xeito máis seguro posible. Este domingo celebranse eleccións en Andalucía. Hoxe é o último día para publicar enquisas e todas coinciden na vitoria do PP. A de 40 dB para El País e para a cadena SER dalle entre 54 e 57 escanos a Juanma Moreno. A maioría absoluta está en 55. Os socialistas terían os peores resultados da súa historia, entre 27 e 29 deputados. Vox quedaría entre os 14 e os 16. Por Andalucía conseguiría entre os 6 e os 7 escanos e Adelante Andalucía 4 ou 5. A enquisa do xornal ABC outorga o Partido Popular de Juanma Moreno entre 54 e 56 escanos. O PSOE caería ata os 26, 4 menos dos que teñen agora. A Vox, mentres, danlle entre 15 e 17. E no bloque das esquerdas, Adelante Andalucía tería 6 escanos e superaría a Por Andalucía, que quedaría con 5. Os dous gardas civís feridos no accidente das patrulleiras este venres continúan ingresados. Un está na UCI e outro foi intervido dunha operación de fémur da que se recupera satisfactoriamente. No mesmo accidente, lembramos que morreron 2 compañeiros. Esta traxedia ven acompañada dunha doble polémica política. Por un lado, a representación do goberno no funeral, en que non houbo ningún ministro. E por outro, as críticas de Jucil, do sindicato, sobre a falta de medios no estreito para loitar contra os narcos. Huelva despedía nas últimas horas os 2 gardas civís que morreron mentres perseguían unha narcolancha. A causa, a colisión das 2 embarcacións do servizo marítimo. Pero o caso está lonxe de pecharse. A investigación trata de determinar agora que pasou. Para aclaralo, será fundamental a testemunha dos axentes superviventes. Pero o suceso está rodeado dunha dobre polémica. Por un lado, as denuncias reiteradas da Asociación Profesional da Garda Civil que insiste na falta de medios para loitar contra a violencia do narcotráfico. No se puede permitir que la Guardia Civil siga perdiendo hombres con esta valía mientras el gobierno no hace nada.
todavía seguimos teniendo guardias civiles sin chalecos. Do outro lado, a tirapuxa política pola ausencia de ministros no funeral, especialmente o do Interior. La representación del Gobierno de España, que de eso se trata en un gobierno de coalición, estuvo garantizada. Solidaridad con los cuerpos y fuerzas de seguridad del Estado, todas, y evidentemente lucha contra el narcotraficante, siempre. O PP afeolle a ausencia e reclama un plan de acción urxente no Estreito. Medios suficientes, protección jurídica y una estrategia sostenida contra el crimen organizado. Morre o tripulante dunha embarcación de recreo tras chocar contra unha batea na ría de Vigo. Foi na zona de Chapela. O home caeu ao mar mentres que o barco continuou navegando sen rumbo e acabou embarrancando na praia de Arealonga. O helicóptero Pesca 1 avistou o corpo desde o aire e o equipo acuático da Garda Civil logrou recuperalo. Unha persoa que estaba en terra deu a alerta aos servizos de emerxencias o ve a embarcación dando voltas sen control. Unha persecución policial acabou hoxe con 2 detidos logo de que un vehículo con 4 ocupantes fuxira dos axentes dañando 3 coches ao seu paso, embestindo 2 vehículos da policía e mesmo circulando en sentido contrario por Alfonso Molina. Patricia Vilar, A Coruña. Sí, un Seat Ibiza vermello provocou hoxe o pánico aquí na Coruña. Unha patrulla quixo darlle o alto nun control na zona do paseo marítimo, pero non só non parou, senón que emprendeu unha fuxida por varios barrios da cidade. A situación complicouse sobre todo cando chegaron aquí e o coche, utilizando unha rúa de dirección prohibida, accedeu a Alfonso Molina en sentido contrario. O seu paso danou 3 vehículos, chocou con 2 coches patrulla e ao chegar aquí e meterse en sentido contrario víronse acorralados e detiveron o vehículo. Foi entón cando os seus ocupantes, 4 persoas, fuxiron a pé. A policía logrou deter a 2, un deles en busca e captura, e ten identificados os outros 2. Grazas, Patricia. E un home apareceu nunha cuneta do corredor do Morrazo ensanguentado e con signos de que recibira unha malleira. A Garda Civil e a policía investigan o suceso como un posible secuestro. A Garda Civil e a Policía Nacional investigan a agresión sufrida por un home de 36 anos atopado ferido a primeiras horas da tarde este domingo na parroquia moañesa de Meira. A víctima, ensanguentado e con múltiples mazaduras, apareceu tirado na beiravía da rotonda de acceso ao corredor do Morrazo. O home recibiu atención sanitaria no lugar e despois foi trasladado ao Hospital Álvaro Cunqueiro. Segundo contou aos axentes, foi abandonado nese lugar por 3 homes cos que pouco antes tivera un enfrontamento na cidade de Vigo. Os investigadores non descartan ningunha hipótese, pero todo apunta a que ese enfrontamento podería estar relacionado cunha débeda. A investigación aberta trata de determinar as circunstancias nas que se producía a agresión e localizar as persoas involucradas. Comezou o xuízo contra o mozo acusado de matar a machadazos o seu pai en Muros no ano 2023. O acusado dixo que a discusión comezou por un teléfono móvil. Andrea Otero. Sí, un xuízo con xurado popular que chega 3 anos despois do crime a esta audiencia provincial da Coruña. Un mozo de Esteiro en Muros está acusado de asasinar a seu pai a machetadas no domicilio familiar e hoxe durante a súa declaración confesou estes feitos, pero dixo que non se lembraba de nada porque ia baixo os efectos das substancias. Tanto a Fiscalía como a acusación piden para el 23 anos de cadea por asasinato con aleivosía e indemnizacións de máis de 90.000 euros para a nai do falecido, para a avoa do acusado. Mentres tanto, a defensa pide para el a libre absolución alegando que tiña a realidade alterada. Me lanzó un tajazo en la cara. Me lanzó un tajazo en la cara y yo pues no me acuerdo muy bien porque estaba colocado y pues acabé peleándome con él y hasta que bueno, acabé con él. O matrimonio que mantivo os fillos encerrados 4 anos nunha casa en Asturias foi absolto do delito de detención ilegal. Expoñíanse a 25 anos de cárcere, pero a xustiza só os considera responsables de abandono e violencia psíquica. Impóñes unha pena inferior a 3 anos. Os pais dos 3 pequenos que viviron illados durante 4 anos entre 2021 e 2025 no interior desta casa preto de Oviedo foron condenados a 2 anos e 10 meses de cadea por abandono e violencia psíquica habitual no ámbito familiar.
A sentenza tamén establece unha orde de afastamento e a perda da patria potestade durante 3 anos e 4 meses e o pago dunha indemnización de 30.000 euros para cada un dos fillos. Pero quedan absoltos do delito de detención ilegal. Os seus abogados defensores alegaron que a parella, formada por un alemán de 54 anos e un estadounidense de 49, tiña un medo irracional a COVID e que o que pretendían co seu illamento en Asturias era protexer os fillos do contagio. O caso descubriuse grazas a que unha veciña alertou de que na casa oían voces de nenos os que nunca vían. No interior a policía atopou 3 rapaces, o maior de 10 anos e un xemelgos de 8. Vivían rodeados de lixo, excrementos e restos de medicamentos. Durmían en cunas e usaban cueiros, a pesar da súa idade, e non podían nin saír ao xardín. Seguen baixo a tutela dos servizos sociais do Principado de Asturias. A xustiza boliviana ordea capturar a Evo Morales por ausentarse no xuízo na súa contra por trata infantil. Non se presentou este luns ante o tribunal que o xulga por presuntamente ter favorecido a familia dunha menor a que deixou embarazada cando el era aínda presidente. O líder indixenista de esquerdas permanece en Cochabamba, onde os seus seguidores impiden a súa detención. Antes de seguir viendo el esfuerzo del movimiento. E temos noticias de última hora antes de estar con outros asuntos. Xa temos os resultados das PCR, os 14 españois que están ingresados dende esta fin de semana no Hospital Gómez Ulla de Madrid. Unha desas probas, desas 14 probas PCR realizadas, dou positivo por antivirus. Máis asuntos, agora sí, imaginen estar na Fontana de Trevi, un dos lugares máis visitados do mundo, e que alguén faga isto. Mentres a xente sorrí pras fotos, el métese na auga, fai un pouco de natación, atravesa a fonte e obviamente a policía non tarda en intervir. Vemos que os carabinieri iban a aparecer ao fondo da imaxe. Meteronlle 500 euros de multa. Se cadra inspirouse na Dolce Vita. Na parroquia lucense de San Martiño de Carballido están de noraboa. Unha porca pariu 20 leitóns. Excepcional, pero non para ela, que non é a primeira vez que ten un parto tan numeroso. Na zona rural do concello de Lugo celebran unha gozosa estampa. Esta porca deu a luz 20 leitóns, 19 deles vivos. Naceu unhas 6:30 da tarde, e eran as 5 e non nacera máis. E foron nacendo, e os últimos debían ser... xa as 11, 10:30, 11 da noite, cando eu. Resulta que apareceu un 20, un viña morto, pero ten 19 preciosos. É o segundo parto desta cocha con moi boa xenética dunha raza belga de alto rendemento cárnico. E o primeiro parto trouxe 15, xa está bastante ben, porque normal son 12 ou así. Tamén dicen que influye moito o de botar o ser inseminado ou de monte natural. Pero, bueno, por genética, tamén ten que vir por genética dos animales. Cuidar dos 19 ranchiños dá moito traballo extra. Vira bastante menudo onde eles para cando lle día de mamar, como non teñen tetas para todos, e poñendo máis pequeniños os que non maman, poñelos os termás deles que mamen. Dos mastíns gardan da porca dos 19 leitóns que son a atracción da veciñanza do lugar de Manzoi, na parroquia lucense de San Martiño de Carballido. Cando nos preguntan se queremos vivir moitos anos, todos dicimos que sí, pero se chegamos con boa saúde. Creo que nos referimos a estar exactamente como Nieves, que conduce con 101 anos. Seguramente Nieves non ten os reflexos dunha moza de 20, pero sí a prudencia ao volante. Ningunha multa por exceso de velocidade. Bueno, 50. A 50. E nestas carreteras eu máis de 60 non vou. Como son formal, faigo a miña dereita ben, non molestou que veña. O que queira pasar, que pase. Todos os anos renova o psicotécnico con nota, boa audición e unha visión empexable. Bueno, cando me puxo as letras a doutora, díxeme, esta letra. Si, mire, se quere, digo ya todo de baixo arriba. E dixo, entón, para que non vou facer nada, dixo. Saca o coche para ir visitar os sobriños e facer recardos en Vilalba ou Feria do Monte, todo nun radio duns 20 kilómetros. Non son amiga de ser paseandera así, de ir para... Non, cando quero. Estou no límite de Cospeito e Villalba. Vou a Cospeito son 4, vou a Villalba son 9, a outro lado xa non vou.
Gústalle conducir, entre outras cousas, porque o volante non lle doen as pernas. E que me gusta, sí. Eu sento-me no coche, xa che digo que eu sento-me no coche é como sentada. Sinto-me moi ben, é como se tuvera 20 anos. Xunto a ela, o seu inseparable Citroën, o seu primeiro e único coche. Nunca lle deu problemas e, ao igual que a súa propietaria, sempre pasa a ITV. Estamos nun tempo que dá gusto mirar pros xardíns en plena primavera, pero tamén podemos gozar das plantas de interior, as que decoran o fogar e axudan a crear ambiente. A algunhas mesmo se lles atribúen cualidades para purificar o aire. De folla verde, con flor, o interese polas plantas de interior non é estacional. Con todo, nesta época do ano hai preferencias. Os Santurriums, estas de aquí, son das máis demandadas, e as orquídeas, as Phalaenopsis, esta variedade de orquídea. Primero lo que hay que saber para meterlas en nuestro espacio es qué condiciones tengo en la estancia donde quiero intervenir, donde quiero poner plantas. Esa, din as voces expertas, é a primeira regra a ter en conta. Logo están os cuidados básicos de luz, nutrientes e hidratación. Nunca botarlles por riba, sempre por baixo. Sacamos a maceta de plástico e poñemos auga e que ela beba aí 2 horiñas máis ou menos e despois quitarlle o que lle sobre. Llega un momento que sí que es verdad que hay que cambiar la planta. Pues ¿cuándo se cambia? Pues cuando la raíz sale por abajo. Cuando la raíz sale por abajo entre 10 y 15 centímetros, pero no una sola raíz, sino un grupo de ellas. Unhas son máis resistentes, outras máis delicadas, pero xa non hai excusa para non ter unha na casa. Os xardíns eternos son tendencia. Que son estas composiciones que se preparan en cristal y que se autogestionan la vida. Se gestionan el agua, se gestionan los nutrientes y se gestionan hasta el insecto volador que tiene que polinizar las plantas para que haya vida. E non só para decorar, hai quen as elixe para depurar o ambiente e xerar sensación de benestar no fogar. O Principado de Mónaco acaba de celebrar unha nova edición do seu prestixioso concurso internacional de ramos, creado por Grace Kelly alá polo ano 1968. Hoxe, a princesa Carolina segue mantendo con este evento a paixón da súa nai pola arte floral, unha cara máis dunha lenda que segue viva. Carolina segue contemplando ramos de concurso internacional porque vai de flores, porque segue indo de flores. Este conto de fadas que comezou cando unha nena de familia católica de Filadelfia acabou convertida en actriz. En actriz de cine clásico. Acabou gañando un Óscar e xusto despois acabou coñecendo un príncipe. Rainiero de Mónaco e Grace Kelly casaron hai 70 anos. Era 1956 e o seu vestido de noiva ia ir saltando décadas, convertido nunha inspiración para moitas. Era a primavera de 1956 e o seu ramo de noiva era xa un ramo dos que hoxe chamamos modernos. A familia iría poñendo rostros á idea da fascinación polo luxo, pero para ela a elegancia nacía dende as flores. En 1968, Gracia de Mónaco creou o prestixioso concurso internacional de ramos que segue mantendo vivo Carolina. Grace Kelly morreu aos 52 anos en accidente de coche. Quedan moitos recordos da princesa, da estrela, da súa lenda. Mesmo queda unha rosa bautizada Princesa de Mónaco. Porque para a Gracia de Mónaco, para Grace Kelly, a arte floral ia ser por sempre unha maneira de estar no mundo. 9:24, recuperamos neste punto esa última hora. Acabamos de coñecer que un dos españois que ia a bordo do Ondius acaba de dar positivo por antivirus e un dos 14 que desde este domingo permanecen illados no Hospital Gómez Ulla de Madrid. A nova coñeceuse apenas unha hora despois de que o cruceiro abandonase augas de Tenerife tras evacuar os últimos pasaxeiros que quedaban a bordo. Seguimos pendentes da continuidade desta información en G24.gal.
Corría o ano 1969 e os Beatles eran conscientes de que a banda estaba sentenciada pola tensión que había entre eles, así que decidiron facer algo épico para despedirse. Barallaron tocar diante das pirámides de Giza, pero era moi complicado. Foi entón cando deron forma o concerto máis icónico da historia, o que deron na azotea dos estudios Apple Records de Londres, sen máis público que os empregados da discográfica e desaloxados finalmente pola policía logo de ser denunciados polos veciños. Así foi o seu derradeiro concerto. E así marchamos. Ata mañá.